Mercar o cupón da 11 para moitos unha tradición que se repite cada semana. Coa chegada da nova normalidade, os seus vendedores volven pisar as rúas. É o caso de Ramón, que hoxe, despois de semanas confinado, instalou por fin o seu stand na Rúa Michelena de Pontevedra. Faino, iso sí, equipado con todas as medidas de seguridade para previr contaxios. Desinfectante, guantes, mascarilla e pantalla. Ramón leva 15 anos vendendo o cupón da 11 nas rúas de Pontevedra. Di estar tranquilo co seu regreso á vida cotiá. Confía en que a xente non perdese ilusión e siga mercando o cupón da 11. En principio, a ver como se afronta a situación, a ver se a xente compra, que é importante, e bueno, a ver como imos saindo da situación esta tamén. O primeiro cliente que atendeu esta mañá Ramón foi o alcalde de Pontevedra. Miguel Anxo Fernández Llores quixo así amosar o seu apoio aos traballadores da 11 que de novo volven pisar as rúas da cidade. Mais alá da ilusión e dos premios que se reparten, o rexedor salienta o seu labor social. Cando compramos un cupón da 11 estamos colaborando coa labor social que fai a 11. A mí me parece fundamental e é unha fórmula tamén de visualizar que estamos en teoría, pois, nun tempo novo, que volvemos a unha certa normalidade. No núcleo de Pontevedra traballan 20 vendedores da 11. En toda a provincia, estes sorteos dan traballo a 230 persoas e no conxunto de Galicia a 700.